O Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra de Lousame conta cun novo elemento artístico que combina deporte, natureza e participación juvenil. Trátase dun mural de temática ambiental realizado por mozas e mozos do voluntariado local. O muro principal do Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra luce xa unha nova imaxe. Un mural no que se mesturan natureza e deporte, froito do traballo colaborativo da rede de voluntariado de Lousame. A iniciativa desenvolveuse a través dun obradoiro de pintura mural organizado por Bella Escola Cultura Urbana en colaboración co Concello de Lousame e financiado pola Deputación da Coruña. Durante toda a mañá, 6 mozas e mozos participaron activamente no deseño e na execución do mural, no que destacan unhas viñas acompañadas da frase Trail de Lousame, unha clara referencia ao entorno natural e deportivo do municipio. A monitora da Bella Escola Cultura Urbana encargouse de perfilar o debuxo e de realizar os remates finais, dando como resultado unha obra que xa pode ser desfrutada polas persoas usuarias do polideportivo. Un exemplo máis de como a creatividade e o voluntariado contribúen a mellorar os espazos públicos de Lousame.